Familia Baloncesto Galego, hola, hola, pódese? Estou por aquí para invitaros a un novo ilusionante programa de baloncesto. O noso básquet en 7 Global TV terei a honra de presentar e moderar a un sexteto de referentes tops. Semanalmente, os martes, ás 21 horas, desexamos que pasen unha hora co noso deporte como fío conductor, cómodamente dende a súa casa ou en redes sociais. É un gustazo poder contar con Paco Trigo e a súa análise da xornada e a tertulia semanal de LEP e ACB con Sergio Del Pon, nada máis e nada menos, referente na comunicación, levando toda a Liga LEP e tamén opinando da Liga ACB. Roberto Nidos do Leima, falando do Leima e do resto de competición. E Ovidio González, o noso lucense de San Roque, falando do seu equipo, do Breogán. O baloncesto feminino tamén terá cabida, como non, Uniferrol, Celta de Vigo e o Ensino de Lugo. E moitas máis cousiñas coa xogadora internacional Susana García. E, por suposto, non podíamos esquecer en ningún momento a canteira. Dar voz á canteira e os clubes da nosa autonomía, na man de Darío Méndez, director deportivo da Federación Galega de Básquet. Convídovos a vosa cita, os martes ás 21 horas en 7 Global TV. Arrancamos o 24 de setembro. Espero vos a todos, non fallades.